Que che parecería que a Rúa B a González Taboada sean dun só sentido de circulación? Me da igual. Te da igual? Pero yo creo que no va a activar más la circulación porque sea de un solo sentido. Yo creo que todo lo contrario, que vai perjudicar. Pues que temos que dar toda a volta para ir a un sitio máis incómodo. Que no, que está muy bien como están ahora, porque ya es difícil conseguir moverse aquí, para cuanto más. A mí me parece mucho mejor así. Bueno, non me parece ben porque queda o sitio onde aparcar. Crees que habería máis seguridade vial así? Igual. Nin ganaríamos en prazas de aparcamento? Non ganamos nada. Eu son conductora e a min pareceme estupendo. De feito, todas as calles que están con un solo sentido, ándase moito mellor por elas, ou non? A min pareceme ben, sí. En que melloraríamos? Pois nos stocks, que hai moitos accidentes aí, e na circulación. Eu opino que o que fagan eles ben feito está. Se hai máis praza de aparcamento, supoño que melloramos, senón non creo. Pero mal é para aparcar, que non hai aparcamiento. Si lo ponen en sentido hacia allá, a mí me va muy bien, porque no bajarán los camiones por la mañana y no me despertarán. Y si no lo ponen circulación por la noche, me va mejor, porque no harán carreras los niñatos de este pueblo, ¿no? Vexo complicado, porque moita xente necesita acceder, tanto que sea correos como todo isto, e facelos circular, o único que vai a facer é que, bueno, pois, que o resto das calles teñan máis tránsito. Fatal. Mal. Por? Porque ya hay pocas de doble circulación en la línea como para quitar alguna que hay. Bueno, a Rúa B é difícil, porque ten moito tránsito. A calzada estaría ben. A ver non que é moito tránsito, non sei por onde pasar os coches. A min daríame igual, sí. Sempre están os coches en doble fila e van seguir estando, se hai dun sentido ainda peor. Pois non moi boa idea, porque xa hai pouco sitio para aparcar e se queda dun solo sentido xa sería peor. Mal, fatal. Xa sí, por exemplo, a xente para aí 5 minutos só para recoller a mercancía e metela no coche e se está a grúa levándoos, o sea que é imposible. Xa en dúas direccións, pero como non deixan onde aparcar, non sei para que queren estas aceras tan grandes, porque en ali non hai tanta xente, engaña moitísimo, porque os pisos están vacíos. Se quitan sitios de aparcamiento e congestiona máis a ciudad, pois non me parecería ben, vamos. Pois depende, pero bueno, penso que favorecería algo. Home, se deixaran o aparcamento dos dous lados, moito. Ahora, se non van deixar o aparcamento, nada, complicar máis as cousas, pero bueno, sempre que sexa ben para o comercio, pois... Tampouco teño a idea clara, había que velo, que posibilidades había que ir polas outras, porque se cada entorpece o tráfico, pero unha sola dirección posiblemente fora boa. Mal, eso é matar o pueblo. Por qué? Porque sí, porque igual que hicieron coa principal, aí prohibiron aparcamentos e todo e o pueblo morre. O pueblo hai que darlle comodidade, non é a facer a maneira deles. Parécenos ben. Unha para un lado e outro para outro, quer dicir, unha dirección sola, só non damos andado. Quer dicir que era mellor de dirección únicas. Yo, oye, con o de bombero, pues cuanto menos tráfico mejor para pasar. Sí, eu vin hoxe por primeira vez no periódico e me parece unha boa idea sempre que contribuya á fluidez do tráfico no casco urbano. O que pasa é que eso supoñemos que non vai a repercutir en melloras de aparcamientos, todo eso que é unha das cousas que deben de favorecer o Concello. Bueno, a min eu prefería en dos sentidos. Non sei, para min creo que para o comercio que é mellor en os dos sentidos. A min mal. Eu prefiro así con dúas, porque senón non hai nin onde aparcar e solamente podes ir para un lado. Eu prefiro en dous sentidos de circulación. Sí, porque creo que é moito máis cómodo para a xente do pueblo. A única ventaxa que ten é polos aparcamentos, porque como que ancharon a calle, bueno, e reduciron o espacio polas aceras, por as beiras rúas, e despois por meter os estacionamentos nun único sentido, bueno, é o único sentido que ten facela arriba nun sentido e abaixo noutro, pero eu prefiro que estén nos dous sentidos. A bote pronto, cando funcionen as circunvalacións, pois igual millor a un só sentido. Unha para lá e outra para aquí, imagino. Mellor estaba así, pero os que estamos aquí subimos, baixamos, pero iso cada un vale.